poesía do retrato estaba no meu caixón, estaba nas miñas negativos analóxicos, nas 1001 cousas que teño ali, que eu probablemente deixaría sin poñer en valor, non? Pero Enrique Acuña, coñecedor de todo eso, pois entendeu que podía ou debíase facer público, xuntar con poemas e que eso fose unha imaxe, un pulo maior a Xela ao ano de Xela. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Queremos que este acto sirva de inauguración da mostra, pero non só, tamén de homenaxe á súa figura, á súa obra e ás súas orixes sarriás. Por iso, agradecemos hoxe aquí especialmente a presenza da súa familia, da súa nai Amparo Castaño, do seu fillo Darío Gil e tamén do seu irmão Marcos. Por suposto, tamén a Xulio Gil, autor dos retratos da mostra e compañeiro da autora durante varios anos e pai de Darío. As letras galegas son, como sabedes, unha oportunidade para celebrar e reivindicar a lingua e a cultura na figura das nosas escritoras e escritores. Vemos, como sinalan as persoas expertas, unha oportunidade excepcional para chegar aos novos públicos da literatura galega. Xela Arias é unha autora singular que contribúe a renovar a poesía galega dos anos 80 en temas, estilo e forma, que procurou a través da palabra novos espazos para a denuncia social, para a afirmación da perspectiva feminista e para a creación en galego. Ía por diante do seu tempo e iso outórgalle a súa voz unha gran capacidade para conectar coas xeracións do século XXI. Este homenaxe trae a modernidade e as letras galegas, non? Feminizas unha vez máis con o facho que foi sempre Rosalía, pero acércanos a estas novas xeracións que cada vez estamos máis separados da lingua e Xela témola moi cerca, foisenos moi pronto, hoxe ainda sería moi nova e polo tanto tamén ven a modernizar xa a título póstumo as letras galegas, polo tanto unha boa noticia tamén. Xela tamén é un espello onde se poden mirar as nenas de Sarria e de todo o país, pois ela ensinounos que se pode destacar en calquera ámbito da vida sendo muller, estando a vanguarda e facer todo eso en galego e sen perder a conexión coas raíces. Canta o luar e o vencer en frauta de verde olivo. Canta o luar e o vencer en frauta de verde olivo. Compartimos a idea de que achegar estas fotografías á rúa é unha forma de achegar pois a figura da miña nai a todo o mundo dun xeito máis sinxelo, sobre todo nestes tempos tan difíciles para meterse nun lugar pechado. Xa coñecedes a rúa que levará o seu nome, máis o mural, non son máis que pois o feito de que a súa lembranza, de que perdure o seu recordo, máis alá da obra literaria que sempre estará aí, pero estas pequenas achegas no entorno urbán pois tamén fan que chega máis xente, que se coñeza, que perdure, que bueno, é o que quere toda a familia e é do que estamos moi orgullosos. Eres de florecente, cousas de recén casada. Eres de florecente, cousas de recén casada. Quen puidera namorala, quen puidera namorala. Ao lado do proxecto museístico quería un proxecto ao aire libre, por varias razóns, porque eu comulgo con Xela que a poesía ten que sair do libro, á rúa, e tamén a fotografía e tamén as artes en xeral deben sair á rúa. Ela pois confiaba en min para que eu fora o seu fotógrafo de cabecera, non? Entón,
como tal fotógrafo de cabecera, fixen a maior parte das fotos que están no retrato, pero tamén hai outros dous grupos, sempre falo dun grupo solo, pero son dous grupos realmente que non teñen que ver con esa imaxe pública. Unhas son unhas cuantas fotos que evidentemente son quitadas do cotidián, que as metín para humanizar ao personaxe, para que non fose un personaxe tan hierático, senón que fose un personaxe moito máis próximo. Tamén